Bueno, queda aberto tempo para preguntas, comentarios. A ver, profesor, Lamento únicamente que no se pueda... ¿qué opina usted que no se pueda vender españoles contra nuestro idioma? ¿Cómo? ¿Qué opina de estos españoles contra nuestro idioma? O idioma estaría prácticamente morto xa se as nosas forzas fosen o único elemento no xogo. O que acontece é que verdadeiramente o galego fai parte do grande dominio lingüístico que está expandido no mundo, que é o portugués. Esa é a realidade que a licenciada ten descoberto cando viaxou a Brasil. Pero acontece que a través da historia inseriuse dentro da mente do galego o temor a ofender ao Estado dentro do qual está contendida a populación que criou esa lingua que está no mundo. Ese é un caso extremo, ¿no? Un caso extremo nunha diabólica alquimia da historia, que precisamente o solar da lingua é exactamente o mesmo que se por caso Burgos tivese sido conquistado por Navarra, e Navarra anteriormente, antes de ser conquistado por os reis católicos, fose conquistada por os capetos. Acontecería nesta imposibilidade que é a ficción histórica, que o castellano hoxe estaría ferido no seu orgullo pola circunstancia de que o solar do idioma estivese a desenvolver o castellano para as funcións mínimas, que todo o resto da cultura superior, as formas nobres, estivesen desenvoltas en francés. Non se entende o que digo, porque é tan abismal a situación do galego que ás veces un pensa que non pode acontecer nada pior do que está acontecendo, pero a esperanza existe, a esperanza existe. Digo isto só, na historia da Galiza, evidentemente, sempre as esperanzas parecerían brotar a marxa do labor do ser humano.